O alcalde Xosé Lois Piñeiro e edil de Deportes Genoveva Hermo achegáronse esta mañá ata o pabillón de Venecia para anunciar ali o inicio das obras de reforma que se executarán no polideportivo. A actuación cinguirase exclusivamente á cuberta do edificio, para a que se destinará unha partida duns 228.000 euros. O avanzado estado de deterioro que presentaba esta estrutura foi unha das razóns que provocou o seu peche hai agora máis de 2 anos. Iniciamos xa as obras no polideportivo de Venecia e o que se vai facer fundamentalmente son obras na cuberta e tamén o arreglo de columnas exteriores que están deterioradas e hai que facer un traballo para consolidar de limpeza do que é de metal e logo poñerlle unha pintura protectora, un morteiro reparador, tamén tapar algunha grieta nas paredes. Decidimos acometer este proxecto pola vía de emerxencia. Iso obriga a non ter que facer o proceso de licitación, a adxudicación é directa e reduce moitísimo os prazos. Por eso isto empezou, o expediente se abriu fai pouco e xa está a empresa contratada. Nin tan siquiera nos obriga a ter a partida económica necesaria, que a vamos a ter, porque temos aprobado o crédito no pleno, pero a día de hoxe non está disponible. Queda pendente unha segunda actuación que o Executivo prevé poder desenvolver nos vindeiros meses, unha vez rematada esta primeira reforma. O proxecto inicial era bastante máis ambicioso, porque contemplaba baños accesibles, o acondicionamento das gradas, outro tipo de melloras no polideportivo que son moi importantes. Esas non se poden contratar por emerxencia porque non significan un risco. Poñer unha resina cubrindo as gradas e facelas máis cómodas para o seu uso non é algo de emerxencia. Por lo tanto, vamos a ter que facer primeiro que é auténticamente de emerxencia, que é a sustitución da cuberta, o máis importante é a reparación dos danos estruturais, e despois acometeremos veremos ir licitando con máis calma o resto de obras. O prazo de execución destes traballos será de 5 meses.